moitas gracias por vir, poucos, pero ben avenidos. Home, Estamos moi a claro. gusto. Sí, sí. Vale, bueno, pois hoxe temos o placer de ter aquí a Lourdes, tercer ano consecutivo, e con este libro que vega a pechar a saga, non? E vamos a saltarnos o guión, que, total, Salta. estamos en casa. Home, claro. E con Lourdes me gusta sempre. E cando contactou xa fai 3 anos, 4 anos... 3 xa, 2016. 3 e pico. 2016, 17, 18, sí, 3. E nos propuxo presentar o seu libro aquí, Proyecto Madre, dunha temática que, desde logo, eu sempre digo que para min me supera porque non está fora completamente do que eu levo. Pero sí que follei e logo estuve buscando información de todas as presentacións que facía Lourdes e todo. E había unha cousa que sempre me chamaba a atención, non? E é a forza que ten. Lourdes, pois, os seus libros poderán ser millores ou peores, pero a súa forza a hora de convencerte de que estou con este proxecto que vou facer, que teño unha triloxía, que vou meter personaxes nunha temática dada que vou falar do meu povo. A min sentime orgulloso, o sea, non podo dicir outra cousa. Gracias. De verdade. A min, que xente de aquí, que está fora, e que teña a obriga de facer algo e poñer o seu povo nun libro, nunha obra, do que sexa, me parece fundamental, non? Foi unhas cousas que sempre nos volcamos con ela, sempre lle dixemos, nunca presentes un libro no Brao. Sí, xa o sei, pero é que non podo vir noutro momento. Nunca presentes un libro no Brao, son unhas datas malas sempre, porque para nós son datas que todo o mundo, vacacións, o tal, o Brao trastorna sempre. Pero sempre nos ofrecemos a facelo, por eso, por o cariño que lle temos, a súa forza, as súas ganas, que estou seguro que ha de triunfar en algún momento. Esperemos. E chegará, si temos outros escritores que están aí tamén, dos que estamos seguros. Cuarta edición, é dicir, cuarta edición. Do primeiro. Vender cuarta edición. Son palabras maiores, non? Si o que falábamos antes, isto, o da pirámide, non? Si vendes moito da primeira, malo será que non continúa a xente, non? Nada, tan solo darche gracias que estés aquí. A vos. Gracias a vos por vir nunha tarde fresca como a de hoxe. Fresquísima. E nada, que seguimos estando en contacto po que necesites, po que procures tú que necesites aquí da Biblioteca do Concello de Verín. Pois moitas gracias. Moitas gracias, a verdad. Gracias por vir con nos, vale? Gracias. Beixe. Bueno, primeiro, darche as gracias por o que dixeches e por todo, que sempre me apoyaron, a verdad que sí, sempre desde o primeiro momento foi super, pois a túa biblioteca, esta é a túa biblioteca, o sea que a verdad que é super contenta. Pero bueno, vamos falar aí do libro. Intentarei non facervos spoilers, vale? Porque senón, se os fago spoilers xa non é bo po libro. Pero bueno, primeiro de todo, vos decir máis ou menos pois o que significa o final da trilogía como escritora. Sí. Eu deféndome ben, tú tranquilo. No, o que significa o final da trilogía como escritora, porque tú cando compras unha trilogía dices, que guai, pois 3 libros, tal, non sei que, pero como escritora é moi difícil escribir un final. O sea, porque o primeiro libro dices, bueno, guai, vou non facendo, deixo o final un pouco aberto, veña, sigo co segundo. Segundo, bueno, pois mira, teño máis ideas, pois meto no terceiro. Pero o terceiro tens que pechalo. Se queres facer unha trilogía, o terceiro tens que pechalo sí ou sí. E escribir un final que o englobe todo e que é difícil e ademais é agridulce. É moi agridulce porque, por unha parte, eu por unha parte estou moi orgullosa, porque son os meus 3 nenos e eu estou moi orgullosa, a verdade, dos meus libros, e quen diga que son malos, pois bueno, pois para eles eran malos, para mí son preciosos, o sea, é o que hai. Pero a verdade é que, por un lado, eso, sínteste moi orgullosa de decir, ole eu, que saquei 3 libros, teño a miña trilogía, perfecto. Pero por outro lado, é un sentimento tamén de pena, porque encariñaste moito cos personajes, escribir e ver as súas andanzas e aventuras, entón tamén é un pouco como triste, non? Darlle un final e decir, joder, vai quedar aquí e non vou escribir máis sobre eles, que bueno, xa deso xa falaremos. É un pouquiño así. Pero bueno, eu espero que vos gustará, porque os personajes
van moi en evolución. O sea, xa ao principio, no primeiro libro, xa, por exemplo, a Luna, que, bueno, tú lístelo, supoño, quero supoñer, pois Luna xa evoluciona no primeiro libro, xa cambia do principio do libro ao final. No segundo vai cambiando tamén, vai madurando máis. A medida que van pasando os libros e lle van pasando cousas e a vida vai lle dando paus, pois vai madurando máis. Pero no terceiro arriesgo-me a decir que é o personaje co que máis me costou escribir, por a evolución que ten. E mira que era o personaje co que a min menos me costaba escribir, porque era co que máis identificada me sentía eu, entón érame como moi fácil escribir con ese personaje, porque era, bueno, que faría eu nesta situación? Pois máis ou menos, pois tal, e iba escribindo. Pero chegou un momento que o personaje separouse tanto do que era originalmente, que me costaba moitísimo escribir. O sea, era como collía e decía, buah, espera, ahora teñome que centrar, pechar os ollos, visualizar e entón, ala, e entón empezar a escribir. Tamén non só ela, porque claro, a vez que vai evolucionando ela, os demais tamén van tomando outros camiños diferentes, porque, por exemplo, o seu irmão Hugo tamén no terceiro libro ten unha evolución moi bestia, porque enséñanos o que eu creo que debería ser a familia, ou o que realmente eu creo que significa a familia, que é facer todo o que este ao teu alcance para salvar ou para axudar ou para estar aí por a familia, por quen tú pensas que é a túa familia, por quen tú queres como a túa familia, neste caso a súa irmá, que el enséñache que fai todo o posible, el crea que é correcto ou crea incluso que é incorrecto, para axudar a súa irmá no que pode. O sea, ten secretos, ten cousiñas que vai guardando, porque claro, se a irmá se entera, pois mata un pouco, non? Pero vai facendo cousas que a verdad que eu creo que é no que se ten que basar, non? En protegerse mutuamente, axudarse mutuamente, facer todo o que este na mão. E Pedro igual, o sea, Pedro tamén ten unha evolución moi bestia no terceiro libro. Vese en situacións, vese envolto en decisións que dependen del, pero depender del tamén fai que terceiras persoas se vexan afectadas. Entón, é un pouco difícil de tomar a decisión. Tamén é verdad que no terceiro libro tamén non só temos a evolución dos tres personajes principales. Temos aquí unha guarnición no castillo de Monterrey moi bonita, que están aí todos guardados, pero non poden estar aí sempre, porque se están aí sempre, que historia teñen? No terceiro libro hai zombis que vanlles dar caña. O sea, eles están aí moi bonitos. No segundo libro xa pasa unha cousa que o grupo empezase como a disgregar un pouco o mando, pero no terceiro libro, ala! Eu vou saludando, van chegando, vou saludando. A ver. Entón, claro, o personaje, por exemplo, no segundo libro hai un personaje que abandona o castillo e entón ese personaje está moi afectado por o que lle pasou no castillo. E marcha en busca de Luna, precisamente. Xa veredes por qué. E claro, eso dentro do castillo tamén afecta, porque era como o segundo mando, entón tamén afecta o que é a cadena de mando inteira. Porque a xente xa empezou a dudar, por que marcharía este? Se se pelexou ca outra, e o millor... Claro, a jefa aquí é María. Xa sabemos que aquí, cunha muller chega ao poder, é difícil. Porque é difícil. Pero é que manterse no poder ainda é máis difícil. E máis cando tes a todo cheo de rapaces por debaixo que te están todo o rato pincha, a ver se falla, se cas. Entón, claro, se vai o segundo mando, dicen, hostia, que pasou aquí? A primeira fallou, hostia, pois o millor non é tan boa jefa como pensábamos, o millor témola que sacar de aí. Entón, tamén tes toda unha disyuntiva de poder entre María, que é a líder, e os demais, e a ver como solucionas eso, porque non é fácil. Tes unha escena, por exemplo, de que ela ten que decidir, non sei se vistes, porque compararonma moito, O Señor dos Anéis. Sí, tú non... Vale, Las dos torres, tú xa che sei que non, pero Las dos torres, vístela? A batalla do abismo de Helm? Non, merda, pois nada. Compararonmo moito porque na batalla do abismo de Helm son moi poucos aliados contra moitísimos que veñen a atacar. Entón, os aliados teñen como que unirse, facer piña para intentar sobrevivir. E aquí pasa o mismo, teñen que intentar facer piña para intentar sobrevivir.
Tú imagínate que se xuntan os zombis de Verín, de Pazos, da Pousa, de Mixós, de Vences, de Arcucelos, de Laza, de Matamá, de non sei que, e van todos a unha. Aí, estamos aí fastidiados. Entón, claro, tamén entra moito en xogo e aquí sí que fixen un pouco de escritura creativa, por así decilo, porque eu sei que o castillo ten pasadizos por debaixo, que moitos están, como se dice, tapiados, exacto, moitos están tapiados, pero había pasadizos para salir do castelo. Entón, eu xogo un pouco con eso, é un pouco de escritura creativa, porque a día de hoxe xa non están, pero estuveron. Entón, xogo un pouco con que eles atopan un pasadizo, e ese pasadizo conecta con non sei que, bueno, vou xogando un pouquiño con eso, porque senón tamén é complicado para facer, imagínate, 5 contra 5.000, é un pouco, para non morrer aí, é un pouco, e ademais cos zombis de Iki, porque os zombis de Iki que presento no segundo libro, telita, son rápidos, son ágiles, ademais teñen un mínimo de inteligencia, teñen un mínimo de pensamento consciente, son como a bebés. No terceiro libro digo, son como a bebés, porque van descubrindo o seu corpo, van descubrindo as súas limitacións e van as intentando ampliar. En plan de, hostia, teño garras, e se esta garra clavo na parede? Ui, queda clavada. Ui, ese clavo está máis arriba. Ui, mira, podo subir por a parede. Pois máis ou menos, sabes? Como cando descubre un rapá que descubre as maus e dice, unha mau, outra mau, pois o mismo. Van evolucionando. Entón, tamén no terceiro libro tamén deixo claro que os zombis tamén teñen unha jerarquía, pero teñen unha jerarquía matriarcal, por así decirlo. O sea, as que mandan nos zombis de aquí son as mulleres. E xa está. E xa está. Non lles discutas, non lles discutas que é pior, tú mismo. O sea que tamén tes, é verdad que tes unha evolución na líder de Iki, en María, ela vai vendo tamén como van pasando as cousas, entón ela tamén ten que tomar decisións moi duras, porque sempre se dice que o capitán tense que afundir co barco, sempre se dice eso. Entón claro, se ela ve que veñen a atacar, ela é a primeira que marcha, de que lle sirve? Non, ela ten que quedar, e ela sabe que ten que quedar. Entón ela dice, bueno, os que queiran quedar comigo que queden, pero os demais marchande, porque tendes vos que salvar vos. Bueno, hai varias escenas que son moi impactantes, a verdad que cando as leo tamén me doe, porque son personajes que me gustan e hai escenas que me doen moito do ataque ao castillo, pero había que facelas, porque non pode ser, tiña que facelos mover. Entón, a maneira para facer mover a xente, eu sempre digo, a maneira para que a xente se mova é darlles un problema. Se a xente estamos ben, non nos movemos. Se nos dan un problema, ou nos movemos, non hai outra. Entón, e despois tamén, a parte da evolución e tal, tamén hai bastantes mortes neste libro. O sea, hai máis, creo que hai máis mortes no terceiro libro que nos dous xuntos anteriores. Creo que sí. Sí, é verdade, o que pasa é que eu cando mato un personaje mato yo por algo, non o mato porque sí, non me gusta matar personajes porque sí. Cada morte ten que ter unha razón de ser. E normalmente o que fago é, cando mato un personaje, que me costa moito matar personajes, pero fago yo, sobre todo os que matei aquí no terceiro libro, son moi duros de matar, pero mato-os porque necesito que outro personaje evolucione, e a través do dolor tamén é unha evolución. Xa, a través dos problemas movémonos, e a través do dolor evolucionamos e cambiamos. Porque, que che digo, se todo vai ben, e todo nos vai ben, e toda a vida é perfecta, non nos vamos a mover. Está todo ben, eu estou aquí, tranquilamente. Ara, se, por exemplo, eu estou aquí ben, e agora pasalle algo aquí a Miquel, pois probablemente eu cambiaría. Pois é o mismo. Fago eu porque necesito que os personajes evolucionen. E entón, no terceiro libro temos dous escenarios enfrentados. Por exemplo, o libro empeza no Parque de Ordesa, que está en Huesca. Bueno, en Huesca? Sí, Huesca, sí. E que ahora decía, non sei se é Huesca ou Zaragoza. Pero, eso quitande o do vídeo. No, pero empeza no Parque de Ordesa. Vou vos pondo as localizacións. Vale, empeza aí porque o grupo está aí. No primeiro libro, cando se moven, que pasan do peaje de Martorell, van pa diante, recorren uns 300 km aproximadamente. Entón, mirando tamén co mapa e tal, digo, pois, máis ou menos por aquí, un parque que podan estar en montaña e tal, o Parque de Ordesa.
Entón empeza aí e contrapoño como están vivindo aí con como están vivindo aquí. Entón, pouco a pouco, vou como xuntando os dous mundos diferentes. Entón, por exemplo, hai un diálogo moi cómico que cando un de aquí se xunta cos Dalá, dicelle, tendo cuidado cos ninjas, e os Dalá dicenlle, que carallo é un ninja? Dice, non saben deso que é? Non, aquí non temos deso. Entón, tamén se empezan a dar conta e dicen, ostras, porque claro, tú sabes que os personajes cos zombies cambian según en que sitios ten, eles non o saben. Eles pensan que todos os zombies, que os que teñen aí son os que teñen en China. Eles pensan que, o sea, non teñen ningún desto, pero cando chegan outra persona de outro sitio e lles contrapón información, entón cando empezan a pensar, ostras, pois o millor isto é máis chungo do que pensábamos, o sea que, pero bueno, tamén fago un alfa e un omega, que o libro comeza en Barcelona e o libro remata en Barcelona, xunto todos os mundos, e xunto todos os mundos no sitio onde todo comezou. O sea, que agora todo comeza nas Torres Mafre, ali en Barcelona, que son dúas torres que están moi cerca da playa, e son dous edificios, bueno, son moi altos, e son torres gemelas. Entón, todo comeza ali, todo o proceso de Proxecto Madre comeza ali, e todo remata ali. Porque penso que é unha maneira moi bonita de pechalo todo, de xuntalo todo e facer que todo remate onde comezou. Porque, bueno, creo que é moi bonito facelo. E ademais, pois, e si o rematalo aí tamén me dá pé o que vos quería decir. Cuarto libro, vai haber cuarto libro. Pechamos a trilogía, pero que pasou antes de que empezara o primeiro libro? Por que Luna está no puerto? Por que pasou casi un ano desde que empezou? Que pasou nese ano? Onde estaba Luna? Onde estaban os demais? Que fixeron? Como empezou todo? Por que empezou? Os malos eran malos desde o principio ou non eran tan malos? Ou mellor son malos porque nós vimos os malos? Entón, todo eso que, claro, a xente díceme, cando fago presentacións ou que sea, a xente pregúntame, díceme, hostia, e este por que ten tan mala hostia? Digo, ten mala hostia porque tú pensas que ten mala hostia, pero mellor ese personaje sufriu unha evolución que fai que cando tú o conoces sea así, pero o mellor de principio non era así, o mellor de principio era moito máis dócil, por así decilo, ou moito máis bueno, ou moito máis simpático, ou as súas intencións eran boas, e logo torcéronse, ou 20.000 cousas. Entón, todo eso, veréndelo no cuarto libro, que estou escribindo todavía, porque tamén é complicado, porque remontome 17 anos atrás de que empezara o primeiro libro. Entón, é complicado cuadrar todas as liñas argumentales de todos os personajes nese tempo, porque, claro, Luna, por exemplo, que no primeiro libro ten 21 anos, nese libro é unha nena pequena que vai ao colegio. Entón, claro, é como moi complicado cuadrar todas as liñas, pero estou no conseguindo. Entón, eu creo que vos vai gustar moito tamén saber a historia de todos os personajes hasta o punto de que empezou o primeiro libro. E, bueno, se tendes algunha pregunta ou o que sea, se querendes algo que preguntar, ou mellor explícome moi ben, e dixendo todo moi claro, pero... En parte sí, en parte sí. En parte sí, en parte ten matices que sí que son autobiográficos. Sí, no, pero... Sí, ten matices, sí, sí. Sobre todo... Sí, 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 por eso digo que con Luna identificome moito porque baseina moito en min. E entón... Por eso digo. Sí, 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 ten. Pero todos os personajes son personas reales, que eu coñezo e que plasmei no libro dunha maneira ou de outra, rasgos da súa personalidade, pero despois xa van, claro, todo vai evolucionando, pero sí, sí, ten, sí. Pero bueno, sei se tendes algunha pregunta máis. Nada. Non o sei. Se me dá tempo a cabalo organizando todo o que estou organizando, sí, senón po outro, po 2020. Sí, se me dá tempo po ano que ven, pero senón po 2020 será. Gracias. Moitas gracias.